Vou pensar en voz alta, que é o que fago case sempre. Hoxe, pola mañá acordei, estaba tomando un café, saíume un vídeo, un TikTok dunha galega que volvía sobre o que se di sempre, non? O de por que se fai o contido en galego e toda esta vaina, non? Cando che preguntan, por que non fas contido noutra lingua. Pero a miña experiencia, é diferente. Hai persoas aquí, de España que comezaron ver vídeos meus, que quizá xa non os ven porque estou falando demasiado de Galicia, e que facían ese esforzo por me entender. E hai unha persoa en concreto que sei que ve todos os meus vídeos, con quen a relación saltou a fora da rede, e fálame en galego, e dixo que levaba 20 anos sen dar unha palabra en galego. El no instituto falaba galego porque o había que falar, pero na súa vida non o falaba. Pero comigo sí que o fala. E esta persoa, un día falando, eu teño cousas escritas destas que falo, houbo unha idea de levalo a un libro, que en principio está morta esa idea, e dicía, un día falaba, quizais o libro si que deberías escribilo en castelán, e dixo, a min paréceme normal que ti fagas os vídeos en galego, porque se é pensamento vivo, ti tes que expresar o pensamento como che chega. E eu que son unha persoa, que o digo sempre, non podo explicar o por que falo galego máis aló de non tiven outra opción. Eu nacín aquí, nun lugar onde era o que había. Si, é como que se usa moito isto, ti non lle preguntas a un francés por que fala francés, non? E dicía el que lle parece normal, pero que quizais se escribise debería escribir en castellano, e aquí ven unha cousa que é dolorosa pero é real. O que eu digo non lle interesa a casi nadie en Galicia, porque é un pensamento moi crítico, e como crítico que é, fai autocrítica. Eu, como persoa, e todo o tempo na miña vida fago autocrítica, que é algo que debemos facer. Eu, como persoa que vive en Galicia, e se son crítica coa sociedade, tamén comezo pola autocrítica. Son crítica coa miña sociedade máis próxima. Eu serei crítica aquí en Carballo, serei crítica na provincia, serei crítica en Galicia, logo serei crítica en España, por pura lóxica. Non? Eu non podo cambiar o mundo. Isto explico tantas veces, non? Primeiro teño que cambiar eu, cambiar a miña contorna, é así que se cambia o mundo. Eu non podo ir cambiar as cousas a Estados Unidos. E levo moito tempo pensando nisto, e desde esa idea da soidade epistémica, eu creo que en Galicia poderiamos falar da soidade epistémica por unha cuestión de ética non compartida, de non atopar xente como a ti, que temos as persoas que pensamos o mundo desde Galicia, porque non nos queda outra. Porque eu non o podo pensar desde Madrid nin desde Roma. Teño que pensalo desde Galicia. E máis, eu teño que pensalo desde a Costa da Morte, si. E dase unha soidade. Se o levamos á creación de contido en galego e toda esta vaina, que eu estiven aí, eu tiven un pé nese mundo, agora que acaba de ser o youtubeira, si, da creadora de contido, porque crear contido en galego, iso é... Pero, se é ontolóxico, eu non tiven outra opción, nacín aquí, falábanme así,
E xa está. Crear contido en galego non é tampouco épico. É o que me di este, non? A ver, é o normal, que como o vas facer? Si. Eu non me guionizo, eu só falo, e falo na forma que me é natural, é ontolóxico, non ten nada de especial. Daquela, como non encaixas, como pensadora, non? Vámolo poñer. Non encaixas no marco español, porque o marco español é pensar o mundo, pois, desde as grandes cidades, ao mellor, pois, desde Madrid, xa non vou dicir Barcelona, porque ali, pois, hai xente como a min tamén, non? Que pensa o mundo máis aló de se son cataláns ou non, incluíndo iso, por suposto. E o marco fálase en castellano, é así, e é ontolóxico tamén, é o normal, pero tampouco encaixas no marco galego, porque o marco galego, ademais, é un marco que está, que ten un valado de arredor de protección, e, na miña opinión, entendo iso, mais tamén me dou conta que non permite ser expansiva. Esa idea das creadoras de contido é moi pensar Galicia. Si, pensar Galicia, pensar en galego, pensar, pero terlle un valo, si, que contén todo iso. E aí as persoas que queremos, que tamén é ontolóxico, non? Non é que queremos, é que nun mundo global pensamos o mundo, e somos críticas tamén ca nosa terra e cas nosas formas, e estamos, que non son única, non? Co mellor a miña diferencia é que o tento, quero compartir, non? Teño cousas que dicir e gústame transmitilas e compartilas. Estamos nun limbo onde ao final non encaixamos en España completa, si? E non encaixamos tampouco en Galicia. Para min é unha realidade, e si que se dá certa violencia simbólica dos teus, non? De Galicia. Eu non sinto esa violencia simbólica de España por eu ser galega, falar galego e di, pois está aí falando, e se a entendemos ben, e se non a entendemos, pois non pasa nada porque hai máis xente en España que tamén fala estas cousas, non? E non serán creadoras de masas, pero terán a súa pequena rede, non? Pero síntese unha violencia que a veces é máis dolorosa, non? Que é a violencia dos teus, porque non te encaixas nese marco que se crea que non é algo que está aí escrito, no que ti non és crítica co teu, si? Pero cando non és crítica co teu tampouco non és expansiva. É a miña opinión, cada un que faga o que lle dé a gana. Eu sí que son crítica precisamente con ese valo que se pon a xente en Galicia, eu non, vale? Para pechalo aí. E que ao mellor sí que provoca que unha persoa que leva 20 anos sin dar unha palabra en galego, pois porque non o precisa, porque é certo, é realmente posible vivir en Galicia falando castellano, todo o mundo te entende, eu tamén os entendo. Eu non lle pido fálame galego. El decide falarme galego, e a min pareceme maravilloso, e se decidise non falarme galego, a min non quero, eu quero mudar o mundo, pero non quero andar mudando as persoas. E compartimos maneiras de pensar que é algo, bueno, ao mellor non lle gusta a xente que diga isto, pero é moito máis importante que a compartir lingua.
compartir valores. E penso moito nisto, porque eu sí que sinto esa violencia simbólica. Eu non me identifico con ese galeguismo, non? Que parece que ten que levar todos os ingredientes, e só hai unha maneira de falar que vale. E por máis que digan que si galego normativo e todo, isto non é certo. A maneira de falar que quere ese galeguismo activista non ten que ver con falar dunha forma máis correcta ou menos correcta. E non o vou nomear aquí, pero xa que falei do Youtubeiras, ao longo dos anos, non? Se ti miras os premios por calidade lingüística, bueno, hainos moi ben dados e hainos que, a ver, alguén hai que darllo, e hai que darllo a alguén que fale dentro do marco que ese galeguismo do activismo acepta. E quen fale fora do marco sí que sufre unha exclusión simbólica. Non é unha violencia explícita, nin que te insulten ou che falten, non? Porque a min cando se me insultou e se me faltou, non me dixeron que fose por dicir castelanismos. Foi polas cousas das que opinei. E aí nace unha exclusión que se dá en Galicia, que se dá no marco deso que di defendernos, onde non podemos ser críticas. E Galicia, na parte visible, poderíamos dicir nos círculos intelectuais, non fai autocrítica. Agora, volven coa perda de falantes. Eu, se alguén me sigue en Twitter, veredes que ali son moito máis incisiva, máis tóxica, uso os códigos da propia rede, non? Que é así un pouco malvada. E gústame moito, ademais. E uso porque xa está. Eses códigos que encontramos na rede tamén hai que se adaptar a eles. Pero volvese que a perda de falantes é así, pero nunca hai autocrítica. Dase algo que efectivamente, é unha opinión propia miña, que nos limita como país. E ese límite póñeno as persoas que din defender o país, e que din defender o noso, e que din defender a lingua. É moi fanoniano. Eu que veño lendo a Fanon e teño aí o libro e volvo sobre del, non? O libro Los condenados de la tierra. Hai un límite. E o límite estámolo poñendo, e se o analizamos desde Fanon é así, como a país colonizado desde esa autocolonización. Sí? Pensar Galicia desde o marco do colonizador. Querer gustarlle ao colonizador. Sí? É esa idea. Cando eu non quero gustarlle a España nin a ninguén en concreto, prodúcese o de da pouco lle gusto a Galicia. Porque en Galicia as persoas máis activistas pensan cunha estructura mental que é a do colonizador. E aí Fanon explicouno moi ben, e non, el foi duro, non? Ao pensar co marco do colonizador e querer gustarlle ao colonizador e querer que el che compre a túa identidade, o que faz é adaptala. Parece que se loita e non se loita. Se imos ao da perda de falantes, a min que alguén me explique por que levamos tantos anos normalización, os equipos de dinamización lingüística das escolas, e só facemos que perder falantes.
É un problema de orzamentos. O ano pasado, xa que estamos polo Entroido, eu disfraceime de galeguista reintegracionista, porque o Entroido leva implícito a crítica política, sí. Levaba este peto da estreleira, é un peto destes de lata, montei a estreleira, e levaba como de recollida de sinaturas, onde había que facer unha doazón, escribino en reintegrado e puxen así, e no papel poñía a lingua que nos une non é barata. Era unha crítica, eu non sei se alguén me entendiu, porque ás veces son moi fina na crítica. Era unha crítica a esa idea de estar sempre pedindo orzamentos para falar. É como se a xente non nos fala na nosa lingua, a culpa é dese colonizador que non nos dá cartos para que a xente, non sei, é que como se lle fósemos dar unha esmola e a xente mudase, non? Eu fixen esa crítica. A min fíxome moita gracia. Houbo xente moi galeguista que non lle fixo gracia. Eu aí díxeno, ainda o dixen o outro día que fomos facer un Entroido, tan galeguista non serás e tan ontolóxico en ti non será se non podes aceptar a crítica que vai implícita no Entroido, esa crítica política que che tocou. En fin, unha reflexión que deixo aí, como tantas outras.